Bos días, boas tardes e incluso boas noites a todos os galegos que estades polo mundo. Creo que non hai ningún fuso horario no que non haxa polo menos un galego, e seguramente moitos máis. Despois hai quen por aí di que Galicia non para. Estes días de Nadal son sempre moi especiais. Hai nostalgia, que nos digan a nós que somos expertos en morriña, pero ao mesmo tempo hai moita esperanza, moitas ganas de ilusionarnos con todo o que está por vir. E iso precisamente é o que quero compartir con vós e con todos os galegos que estades no exterior. A miña ilusión é que cada ano teñamos unha Galicia máis próspera e máis unida. Unha Galicia que estea conectada con toda a súa xente, os que estamos aquí e os que estades fora. E que todo o que queira vir se atope, pois iso, as portas abertas, as oportunidades para poder facelo. Aquí te declaro que ninguén é forasteiro. E moito menos aqueles que levades a nosa terra dentro, dende sempre, e que representades a marca Galicia cada día e que sodes responsables da Galicia próspera que temos hoxe. O Nadal é tamén volta ao que máis importa, os teus, a túa casa, e por iso confío e desexo que todos os que celebredes estes días fora de Galicia poidades decir que o estades facendo nun sitio o que pode chamar o voso fogar. E que nese fogar levades un pedaciño da nosa Galicia con todos vós. Bo Nadal e feliz Aninovo a todos. Gracias por ser galegos donde estedes os 365 días do ano.